Boas tardes. Darle a benvida a todas as persoas que nos acompañan neste salón de plenos, sendo as 20:36 horas do miércoles 15 de maio de 2024. Abrimos esta sesión ordinaria e a orden do día conta co primeiro punto orden do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior. A palabra, non sei se teñen algo a añadir, por favor, do Grupo Municipal de Vecinos, señor Rodríguez. Sí, hola, boas tardes a todos todas. Con respecto a este primeiro punto, creo que xa falando pola tarde o secretario, que hai que sumarlle a proposta que fixo o Partido Popular no último pleno, que non consta. Simplemente ese. Mas que proposta foi o comentario? Sí, o comentario. Eu teño por escrito aquí, se queren un copio. Non, entendo. Entendo. Solamente ese punto. Vale, gracias. Moi ben, polo Grupo Municipal do Partido Popular, non hai nada máis que engadir. Votamos, por lo tanto, a acta. Votos a favor. Aprobase esta acta por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, eleccións ao Parlamento Europeo do 9 de xuño de 2024. Por lo tanto, procede o sorteo para a designación dos integrantes das mesas electorais. Para facer este procedimento, acompáñanos Anselmo, que é alcalde da aplicación informática. Vamos a facer o sorteo informático para a base de datos de todo o censo de habitantes de Montijo. Así que, Anselmo, cando queiras. Hola, boa tarde. Bueno, pues o sorteo está feito a través do programa da Diputación e temos unha carga de electores de 3.549 e xa están aquí excluídos os representantes da Administración e todos os concelleiros e o alcalde. E nada, como sempre, se queredes empezamos xa co sorteo. Que mesa? Pois empezamos cado forte. Sorteamos xa? Forte o que xa, sí. Bueno, neste punto, como sempre, se detectades alguna cousa que consideramos que procede repetir o sorteo, pues repetimos, non? Se é unha cousa moi clara e evidente de alguén que... Presidente Carmen Giadas Couto. Primer suplente presidente Alfredo Illobe Giadas. Segundo suplente de presidente Saúl Sobrado García. Primeiro vogal Andrea Couto Pereiras. Primer suplente, primeiro vogal Susana Illobe Giadas. Os dos irmãos. Segundo suplente, primeiro vogal María Belén Barrio Pérez. Segundo vogal Ángela Cardama Silva. Primer suplente, segundo vogal Cristina Vitoria Lareo Bermúdez. E segundo suplente, segundo vocal Lidia Castro García. Moi ben. Vale? Algo que... María, que ti queres dar punto? Presidente, non sei se dá, pero... Quen é? Despois deste máis que vivían aí, que xa digo aquí, creo que estaban na cidade. Esa que estaban na Riba do Luisito. Eu creo que son meses. Non creo que Carmen Couto quedas. Non guiadas, non. Quedas Couto. Sabes que había unha que era pequeniña. Sí. Pero aí hai un... Pero estos son menores de 65, non? De 70. De 70. Eu creo que é Creo iso. que é Inés. Bueno, Es que vale, adelante. Ben. Bueno, deixa. Sí. Sí, cortamos. Pois a mesa de Codeso. Presidente María del Rosario Casal Fernández. Primer suplente presidente Manuel Ángel Sánchez Campos. Segundo suplente presidente Roberto Serto Alonso. Primeiro vogal María Teresa López Sánchez. Primer suplente primeiro vogal Clara Neira Tarrío. Segundo suplente primeiro vogal Marcos Agrelo Ribadeo. Segundo vogal Milagros Brei Álvarez. Primer suplente segundo vogal Benigno Sánchez Videla.
e segundo suplente, segundo vogal, Ana Belén Ana Belén Lobato de la Torre. De la Torre Lobato. Ana Belén de la Torre Lobato. Muy bien, pues venga, seguimos. Siguiente mesa. E a mesa de Vigo. Presidente Beatriz Couto Rey. Primer suplente presidente Sandra Rodríguez Iglesias. Está viviendo en Portugal. Sí. Bueno, será que... Segundo suplente presidente María Mella Pazos. Primeiro vogal María del Pilar Sánchez Soto. Primer suplente primeiro vogal Marcos Feijó Mogo. Segundo suplente primeiro vogal Ana Ruibal Turnes. Segundo vogal Diego Fontella Guzmán. Primer suplente segundo vogal Diego Vidal Míguez. Segundo suplente segundo vogal David Vidal Míguez. Pues que mira, está viviendo en Portugal, no sé. Tengo ocasión por uno de París, pero no sé. Como presidente. No, habría que volver a sortear o presidente, ¿no? Quen é? Vería que sí, está viviendo en Portugal, ¿no? Pois, Crees que oye, se vai causar un... Bueno, que é un suplente, ¿no? Que é un suplente. Xa, pero Non hai sei que que se gestionar. pero non se vai poder notificar, Que? non se vai Non poder se vai. notificar, Claro, Hai para notificar. claro. Tamén. se quere, o sea, por Volvemos a sortear. Vale, non sí. hai ningún problema. Pues, Bueno, se colle dos 14 suplentes que hai, vale. que sería esta Beatriz, non? Sí. Sería Lucía Regos. E temos que poñerlle o motivo da exclusión. Que lle pone? Ai, bien. Presidente, sí. Residencia extranjera. Ou disidencia. Non sei. Díganse no tempo de justificación. Si vive Que no vive en España. Vale. Actualmente. Actualmente. Nada. Soy Lucía. Hermano Alfonso. Bueno, Entonces, venga, siguiente. quedaría logo del presidente Lucía, ¿no? Sandra Rodríguez Iglesias. Vale. Porque cambies ese. E a do Xastre. É o Xastre. E a do Xastre. A suplente María, a de Torres, así que... Lucía de Loureda. Vale. Venga, seguimos. A mesa de Sergude. Sorteamos el entonces, ¿no? Sí. Presidente Fernando Fontela Fernández. Primer suplente presidente Isaac Fernández Prieto. Segundo suplente presidente Víctor Rey Rey. Primeiro vogal Yolanda Vargados 12. Primer suplente primeiro vogal Manuel Fernández Balado. Segundo suplente primeiro vogal Delfina Pereira Otero. Segundo vogal Marcos Mera Constella. Primer suplente segundo vogal Xacobo Humberto Míguez Vigo. Segundo suplente segundo vogal Pablo de Besa Regueiro. Todo bien? No, el presidente no está Que se vai ao tempo de presidente. non está para Está de baixa, eu está de baixa mesa, ¿no? depresión e todo eso, non está. Sorteamos o Y eso presidente. que es donde hay más probabilidades. Está de baixa. Está de baixo. Que motivo lle poñemos? Baixa médico, algo así. Carmiña, a irmã Inés. O sea, hermano, Debería de volver a sortear. Sí, ahora. Ahora no es presidente. Y de que ir a suplente. Entonces, sería de presidente Antonio Agustín Ventosa Sisto.
Moi ben, pois veña, siguiente. De global. La de Lamas, mesa de Lamas. Presidente Juan Manuel Caneda Fernández. Primer suplente de presidente Fernando Raviña Lema. Segundo suplente de presidente Sara García Fernández. Primeiro vogal Brais Mujico García. Primer suplente, primeiro vogal José Manuel Otero González. Segundo suplente, primeiro vogal Martín Silvade Couto. Segundo vogal Manuel Míguez Torres. Primer suplente, segundo vogal Agustín Pazo Santas Marinas. Segundo suplente, segundo vogal Laura Mujico Millán. Moi ben, adiante. A mesa de Lestedo. Vamos, que toca para mí. Presidente Laura Rey Blanco. Primer suplente de presidente María Pilar Lojo Rodríguez. Segundo suplente de presidente María Fernández Sánchez. Primeiro vogal María Luz Vázquez Regueiro. Primer suplente, primeiro vogal Rebeca Rodríguez Neiro. Segundo suplente, primeiro vogal Inés Maía Fraga. Segundo vogal Diego Álvarez Viaño. Primer suplente, segundo vogal Tania Souto Buján. Segundo suplente, segundo vogal Anxo Rico Rodríguez. Ok, ¿Sí? Claro, mesa de campo rapado. Presidente Martín Pereiras Ramos. Primer suplente presidente Beatriz Rey Carrillo. Segundo suplente presidente Marta Redondo Sinde. Primeiro vogal Rosa María López Rendo. Primer suplente primeiro vogal Alejandro Grijó Pájaro. Segundo suplente primeiro vogal Isabel Barral Pardo. Segundo vogal Álvaro Ramos Carreira. Primer suplente segundo vogal José Antonio Rodríguez Vázquez. Segundo suplente segundo vogal Alba Silva Hernández. Vos se tampouco para unha cousa? Pois nada. E a última, non? A falta de No, isto. Podes fazer a vida. A de Ledesma. Presidente Erika Andrade Pérez. Primer suplente presidente Mara Fabiana Hernay Que? Vidueiro. Que hace? Hernay. Segundo suplente presidente Araceli Illobre Bispo. Primeiro vogal Raquel Rey Carlino. Primer suplente primeiro vogal José Rendo Lareo. Segundo suplente primeiro vogal Lucía Rey Villar. Segundo vogal José Luis Lareo Silva. Primer suplente segundo vogal Paula Miranda Santas Marinas. Segundo suplente segundo vogal Eduardo Neira Pereira. Vale. Vale. Será finalizado. Moi ben. Moi ben, pois damos por feito o sorteo. Teremos a notificación inmediatamente e pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a relación de posto de traballo, modificación número 5 para a súa aprobación inicial. O secretario acaba de trasladar a todos os membros da corporación a corrección das funcións, unha pequena modificación das funcións non do secretario, son as do coordinador do posto de traballo. Bueno, pues nada, é dicir, simplemente pues, o Concello de Queixón, bueno, no informe que temos antecedentes, o Concello de Queixón ten a RPT aprobada definitivamente no pleno de 21 de outubro do ano 2020, publicada no último artículo da provincia correspondiente, e tamén o motivo deste punto pois, é que o Concello tamén aprobou no pleno do 7 de decembro de 2023 a política de seguridade
da información do Concello de Boqueixón. Incorpora o expediente tamén a memoria da alcaldía, a informe de fiscalización, etc. Por lo tanto, bueno, pues hai unha redacción de postos de traballo que pues, é a base para crear unha estrutura organizativa ordenada, xerarquizada, áxil e eficaz de conformidade cos principios constitucionais recollidos no artigo 103.1 da Constitución Española, de acordo pues, as necesidades dos servicios que ten cada concello e tamén pues, os requisitos para o desempeño de cada un desos postos de traballo. Por lo tanto, que se trae a este pleno pues, é unha modificación da RPT, modificar as funcións de dous postos de traballo, modificar, máis que modificar, pois ampliar para darle cobertura pois, a todo o tema da política de información. Por lo tanto, se plantexa modificar as funcións dos postos de traballo da RPT cos códigos 1000, que a Secretaría de Intervención e o 3004, que é o posto de coordinación de obras e servicios para incluir entre as súas funcións as derivadas da aprobación da política de seguridade e información do Concello de Boqueixón, que, como decía antes, foi aprobada no pleno do 7 de decembro do ano 2023. Por lo tanto, pois, é necesario incluir neste RPT pois, as funcións que van a desenvolver, ou mesmo están pois, desenvolvendo os distintos postos de traballo da administración. Por lo tanto, corresponde a este pleno pues, iniciar esta modificación de RPT e, por lo tanto, pues, o que traemos o que se pretende pues, aprobar inicialmente a modificación número 5 do organigrama administrativo en relación de postos de traballo do Concello de Boqueixón nos termos que se indican na memoria da alcaldía do 12 de maio de 2024, memoria que foi trasladada a todos os membros tamén da corporación, segundo de conformidade co artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, proceder á exposición pública do presente acordo por plazo de 15 días contados a partir do día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da provincia, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e formular ante o Pleno as reclamacións que consideren oportunas. E, terceiro, pues, este acordo entenderase plenamente aprobado no caso de non formularse reclamacións durante o plazo da exposición pública e, en caso contrario, pues, o Pleno, a Corporación, teria que resolverlas. Creo que neste novo documento que lles foi presentado aos membros da Corporación pues, está claro pues, as funcións que se incorporan tanto o posto de secretario interventor como coordinador de obras e servicios. Aparece perfectamente reflexado no caso do posto de secretaría intervención co código 1000 pues, definidas perfectamente pues, en relación ao esquema nacional de seguridade e en relación á política de seguridade e información do Concello de Boqueixón como responsable de seguridade as funcións que lle corresponden, manter e verificar o nivel adecuado de seguridade e información manexada e a dos servicios electrónicos prestados polos sistemas de información, promover a formación e concienciación en materia de seguridade de información, designar responsables de situación da análise de riscos da declaración de aplicabilidade, identificar medidas de seguridade, determinar configuracións necesarias, elaborar documentos do sistema, proporcionar asesoramento para a determinación da categoría do sistema en colaboración co responsable no sistema, participar na elaboración e implantación dos plans de mellora da seguridade, chegado o caso nos plans de continuidade do procedimento de validación, xestionar as revisións externas ou internas do sistema, xestionar os procesos de certificación e levar a dirección a aprobación de cambios ou outros requisitos no sistema. Bueno, todos os membros da corporación tedes definido este documento, sigue este documento pues, en relación ao esquema nacional de seguridade, en relación á política de seguridade e información do Concello de Boqueixón como integrante do Comité de Seguridade e Información, pues, tamén definidas, atender as solicitudes, asesorar en materia de seguridade, resolver conflitos, promover a mellora continua do sistema de xestión da seguridade, etc. E no caso tamén pues, do posto do coordinador de obras e servicios, pues, tamén aparecen definidas pues, as funcións tamén en canto a relación ao esquema de seguridade nacional e tamén do Comité de Seguridade.
Creo que o documento está perfectamente explicado, as correccións que acaba de pasar o secretario, por lo tanto, bueno, non se trata nada máis e nada menos que incorporar e repetir as funcións, sobre todo, vinculadas ás necesidades de seguridade, informática, sobre todo, e a todos os riscos informáticos que están tendo as administracións, e seguir como concellos que foron bloqueados por ataques da rede. Por lo tanto, trátase de dar un paso máis alá. Vamos a intentar ser pioneiros no marco, polo menos, da provincia da Coruña. Estamos traballando intensamente coa Diputación da Coruña e tamén coa Antega, seguindo todas as recomendacións, e aí vamos a tratar de anticiparnos un pouco o que están facendo moitos outros concellos para intentar, o risco cero do que existe, pero polo menos intentar ter ir avanzando. Isto irá acompañado de máis tareas, pero creo que é un proceso que hai que facelo e darse cobertura tamén na RFT. Para o debate deste punto, que a palabra do señor Eiris Castro. Ben, sobre este punto tamén teño falado co secretario esta tarde, xa lle comentara que non me coincidían porque, digamos, tiña as mesmas responsabilidades tanto el como coordinador de obras, non? De aí esta modificación que se nos trae agora. Ben, con respecto á proposta, pois evidentemente está ben. Non sei se hai algún erro aquí na proposta de acordo no punto 11, que en memoria da alcaldía na data do 12 de maio. Se non erro, o 12 de maio foi este fin de semana, entendo que non é esa a data. E despois hai outro erro que sería outra data tamén, que é o 7 de decembro do 24, sería o 7 de decembro do 23. En principio non nos dou tempo a mirar se hai máis erros, porque se nos trouxo agora. Pero, bueno, o contido en sí está ben. Creemos que é necesario que as administracións públicas se protexan de calquera acto que poida limitar ou que poida dificultar o seu funcionamento. Por lo tanto, por a nosa parte, imos votar favorablemente este punto. Moitas gracias, señor Eiris Castro. Para continuar co debate, ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, señor Iglesias Gómez. Moi ben. Boas tardes. Ainda que esta proposta de acordo parece un tema bastante farragoso, non ven a ser, como se dixo, non ven a ser máis que unha modificación das funcións de dous postos de traballo na relación de postos de traballo para garantir o cumprimento do Esquema Nacional de Seguridade, establecer a organización de seguridade da información adaptada ás necesidades e particularidades do noso Concello. Este cambio que se fai hoxe a aprobación é froito de que este Concello se está tomando moi en serio a seguridade da información. Parece un tema menor, pero non é un tema menor, como xa se dixo, e entonces tratamos de ser pioneiros, polo menos a nivel comarcal, neste tema, e así o facemos, pois dando todos os pasos necesarios para ser o máis dirixentes posibles nesta materia. Por lo tanto, o noso voto tamén vai a ser a favor. Moitas gracias, señor Iglesias. Pasamos, por lo tanto, a votación deste punto. Votos a favor. 11 votos a favor. Queda aprobado, por lo tanto, este punto por unanimidade. Pasamos a seguinte parte da orden do día, que é a parte de fiscalización e control. O punto número 4 son os decretos de alcaldía editados entre o 1 de marzo e o 30 de abril de 2024. Simplemente é a toma de razón por parte da corporación. Foron xa remitidos a todos os membros da corporación todos os decretos de alcaldía firmados efectivamente entre o 1 de marzo e o 30 de abril. O punto número 5 é o expediente de reparos de legalidade suspensivos da tramitación dos procedimentos emitidos pola Secretaría de Intervención do Concello entre o 1 de marzo e o 30 de abril de 2024. Ten unha toma de razón
por parte deste pleno. Como poderon comprobar, pues, evidentemente tampouco hai ningún reparo da legalidade suspensivo en ningún trámite desta administración municipal. O punto número 6 son moción dos grupos municipais, non hai ninguna moción do grupo de veciños nin do grupo municipal do Partido Popular, e pasamos ao punto número 7 de roubos e preguntas. Ante este punto, non sei como é a palabra para roubos ou preguntas dos señoristas. Sí, ben, solamente puntualizar unha cousa sobre o punto 4, que o de decretos ainda non nos chegan as actas das xuntas de goberno, entón, pois, era para... Claro, pues algo de mañana. Sí que tiene razón, porque teníamos una... Tiñamos unha carpeta legislatura pasada no drive onde esos iban subindo, pero cambiar a legislatura desapareceu. Entón, Sí, é verdade que é certo que non sei. Sí. Se me mandas puedes mandar un WhatsApp, Sí, existe. Vale, te recordo. Xa te mando todas as de o ano pasado ou estas. Vale. Desculpas. Nada. Perfecto, gracias. Ben, xa entrando no punto, quixéramos facer... bueno, empezo eu, porque son un máis teño, despois seguen elas. Seguen tanto Marta como Ángela. Ben, a primeira cuestión é que o 22 do mes previo visitaron o noso concello o delegado do goberno e a subdelegada do mesmo. E falouselles da creación da famosa rotonda na Nacional 525 en Estedo. Ben, quixéramos dicir neste punto que se presentou unha moción sobre este tema que foi, digamos, impulsada polo Grupo Popular e veciños apoiou unha xa fai algunhas datas. Por tanto, quixéramos puntualizar neste punto que non se nos dixo que iba a vir tanto o delegado como a subdelegada, por tanto non se nos convidou a este acto, e quixéramos coñecer de primeira man, pola súa parte, sobre que se falou nesa xuntanza e a que, digamos, a que resultado se puntualizou ou se chegou nesta, non? Porque toda a información que temos é polas redes, non? Por lo tanto, como membros da corporación que tamén somos, pues creemos importante que se nos informe. Outra cousa que se poida ir, non? Pero polo menos notificarse oficialmente pues sería imprescindible, creemos nós, non? Ben, esa é a primeira cuestión. A segunda cuestión é unha reflexión un pouco longa, pero que hai que facer. Ben, un pouco a ler bastante rápido. Sí, porque estaba no turno de preguntas. Estaba no turno de preguntas. Sí, pero entre elas, dentro desta reflexión... Sí. Ben, fai unhas datas, saíu unha nova que dicía que a Xunta financiará 16 novas residencias e centros sociais con 650 plazas. Residencias e centros sociais públicos. Ben, entón, a reflexión esta. Segundo a Consellería de Política Social, as casas do maior comezaron a súa andaina logo polo ano 2018 para a atención diurna dos maiores de 60 anos, independentes ou con grados de dependencia 1 ou 2, nos concellos cunha poboación que non supera os 5.000 veciños e veciñas. Na actualidade, na nosa comunidade hai 123 casas, o que supón un total de 615 prazas. A maioría, concretamente, na provincia ourensá. Por provincias, a distribución é esta. Na nosa hai 38 casas en 23 concellos. O concello que conta con máis prazas é o concello de Mazaricos. Lugo ten 24 casas que se distribúen en 13 concellos. Ourense, 46 casas en 34 concellos. Pontevedra, 15 casas en 8 concellos. Primeira reflexión. Sendo Lugo e Ourense
as provincias máis envellecidas da comunidade, ou Ourense é a primeira en número de prazas, pero Lugo é a terceira. Outros datos a ter en consideración son: no concello de Toques hai unha casa e a Xunta aporta 283.324,87 euros para a creación dun centro de día. Río Torto, que conta con 2 casas, recibirá, por exemplo, unha aportación de 1.200.000 euros para a creación dunha residencia pública. Os concellos de Teixeira, Laza, Os Blancos, Xunqueira, con unha casa, cada un deles, recibirán, cada un deles, 1.200.000 euros para facer unha residencia ou mini residencia en cada un deses concellos. O caso xa máis paradigmático é o concello de Dozón, que cunha poboación no ano 23, segundo sempre datos oficiais, de 1.017 veciños e veciñas, conta unha casa do maior e a Xunta vai financiar a construción dunha residencia e un centro de día por un importe de 1.500.000 euros. As conclusións a todo isto é: que todos os recursos enumerados son compatibles entre sí, complementarios e necesarios. Por exemplo, véxase o caso de Dozón. 2. A financiación para residencias e mini residencias é a mesma, 1.200.000 euros, só muda a denominación. E terceira, a localización dos recursos nos concellos galegos non depende da poboación e do avellentamento desta, nin da dispersión, senón da vontade política do goberno de turno, porque non se entende que o proxecto plantexado, tanto polos concellos de Vedra como Boqueixón, que entre ambos os dous suman unha poboación superior aos 9.000 veciños e veciñas, non sexa financiado. E non poidamos, a data de hoxe, contar cun orzamento ou cun centro de día e unha mini residencia públicos. E isto o que nos trae a reflexión de que se vai ser de xestión pública, sí que é viable que existan todos estes recursos conxuntamente. Esa é unha reflexión que quixéramos facer pública porque creo importante. É dicir, os centros de día son perfectamente compatibles con casas do maior e con residencias públicas. E aos datos nos remitimos. Ben, non sei se respostará alguna reflexión neste punto, pero quixéramos deixar constancia disto. Ben, unha queixa que nos chega, este xa é outro punto, é que xa fai máis dunha década que múltiples asociacións ambientais denunciaron os graves problemas provocados polos cultivos de eucalipto. Entre outros moitos, poderíanse destacar algúns como a conservación da fauna e da flora, a conservación do solo, a xestión dos recursos hídricos e a ameaza que supón a súa proliferación en espacios protegidos. A problemática tamén que ocasionan para a correcta ordenación do territorio e outros. Só como anécdota, a nosa comunidade, Galicia, surte aproximadamente o 51% das necesidades de madeira de eucalipto de España. E se se instala Altri, que espero que non, pois máis ainda. Consciente disto, a Xunta declarou unha moratoria no ano 21, vixente nun principio ata o ano 25 ata finais do 25, na que se prohibía realizar novas plantacións. Por desgraza, no noso concello e noutros, pero no noso concello que é o que nos atañe, o que se está facendo a algunhas persoas é plantar pequenas plantacións no medio de fincas de monte con outros pinos e outras especies, de forma que queden camuflados e pasen desapercibidos, e así no futuro poder adicar esas fincas ao cultivo de eucalipto, alegando que xa había unha plantación previa desta especie. Dende veciños agradeceríamos que o Concello extremase a vixiancia neste tipo de prácticas, que tanto contribúe a que se deteriore a nosa persoa. Esta é unha cuestión, coñecemos tamén polos medios de comunicación que hai un proxecto de digitalización do ciclo da auga de Espiña e Delfín, que consta, segundo este medio, de 34
actuacións en 9 concellos, entre eles o de Boqueixón. Que se vai a facer no noso concello neste senso? Ben, outra cuestión que tamén digamos, sai dunha reflexión é que Santiago e a súa área suman 260.769 veciños máis. En concreto, Santiago e a súa área suman 260.769 total. En concreto, 13.956 desde o ano 2000. En concreto, 10 concellos incrementan os residentes e suman un total de 1.442. O que máis suma é o de Santiago, con máis de 508 persoas. E deses 25 concellos, 15 deles baixan. Entre eles está o de Boqueixón, que baixen 42 veciños e veciñas. Que pensan facer neste punto? Ben, temos dúas queixas máis, que é sobre o funcionamento do servizo de correos en Lester. Funciona mal, as cartas queixanse de que non chegan ou van a outras direccións que non son as axeitadas. Non fai moitas datas, houve un corte na luz que se prolongou por bastantes horas e os veciños queren que haxa, digamos, que o Concello presione para que non se vean máis digamos, cortes, e se hai cortes que haxa unha resposta máis axeitada e máis rápida, porque dende as 9:30 da mañá ás 6 da tarde, pois, bueno, creo que son bastantes horas, non? Ben, outra reflexión cunha cuestión, porque claro, cuestións soltas fanse facilmente, pero hai que ver de onde se ven, non? O núcleo de Campo Rapado queda sen servizos públicos. Dirán vostedes, como a outros moitos, bueno, pero bueno, este núcleo está no noso concello, non? Nese núcleo houve 5 bares que agora só queda un, hai unha farmacia que segue, hai 2 supermercados dos que só queda un, hai un estanco que xa non hai, ou un estanco que xa non hai, temos unha ferretería ou unha perruquería que non hai, e ou un banco que non hai. Por lo tanto, como pensan dende o goberno municipal reverter esta situación? Ben, outra cuestión é que houve, hai unhas datas, unha sesión de formación que se denominou Alimentación, Deglución e Nutrición no dano cerebral adquirido. Isto foi o 4 de marzo, creo, e non se difundiu polas redes sociais municipais. Por qué? A minha parte creo que eran as cuestións. Sí. Ben, quedan unha sola. Pero isto deixo para nada, pois por a miña parte nada máis. Gracias. Obrigado, señor Iris. Non sei se queda formular alguma pregunta máis ao momento da corporación. Ten a palabra Marta da Sija. Moi boas noites. Queríamos consultar que isto traga as peticións da AMPA xa trasladadas polo noso grupo no último pleno ordinario. Hai un proxecto para arranxar o chan do Parque do Colexio do Forte. Se plantexaba tamén a posibilidade da instalación dunha cuberta para ese mesmo parque. Está previsto algo nese senso? Por outro lado, tamén queremos saber as novidades nos programas de conciliación e se hai algunha proposta por parte dos usuarios acerca do verán activo. Para continuar, tamén queremos saber si, bueno, queremos que nos informen se está coberta a baixa dunha empregada da limpeza deste concello e dende cando, porque ao parecer leva bastante tempo de baixa e vai para unha baixa de longa duración. E por último tamén queremos saber que hai empregados que dependen do concello que non están na categoría e no salario que lles corresponde,
que actuacións vai ter pensado levar a cabo para regularizar esta situación? Moi ben, alguna pregunta máis? Sí. Ten a palabra Santas Marinas Lorena. Boas noites, antes de nada. Primeiro, antes de nada, volver a repetir a necesidade que temos de que se nos facilite un espacio para nós poder traballar. É moi incómodo ter que estar traballando vía WhatsApp, sin poder xuntarnos, sin poder quedar ca nosa xente. Creemos que despois de 2 legislaturas completas vai sendo hora de que se nos dé o noso lugar. Despois, estes días estuve vendo que a senda que baixa do Pico está en moi mal estado. De feito, os peregrinos baixan pola carretera, o que causa problemas, porque, vamos, bastante inseguro. Vin que do trozo do camiño para baixo sí que se desbrozou, pero o camiño está en moi mal estado. Non sei se van a decentalo de cara ao verán. E despois, no tema dos desbroces, sí que é certo que esta primavera, ao ser tan chuviosa, a erva medrou moito e está dificultando a visibilidade dos cruces. Igual é hora de empezar con os desbroces. Pola miña parte, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Non sei se o Grupo Municipal do Partido Popular é unha pregunta. Moi ben, bueno, pues entón vamos a intentar dar resposta a estas preguntas. En canto a pregunta primeira que formulou o portavoz de veciños ante a visita do delegado do Goberno e a subdelegada do Goberno, efectivamente, bueno, foi unha visita, foi unha petición por parte da delegación do Goberno con motivo da aprobación, e aproveito para felicitar tamén, da festa da Filloa de Bestedo como festa de interés turístico nacional. Por tanto, a delegación do Goberno e a delegación pediron de algún xeito poder visitar coa asociación da festa da Filloa. Foi unha visita, foi un acto que organizou a asociación da Filloa de Bestedo na interpretación do Pico Sacro, e efectivamente aproveitamos para demandar e reivindicar unha bella petición que é esa rotonda en Lestedo. Evidentemente, ainda que poidera ser un acto no que íbamos a unha entidade, poderan ser vostedes invitados. Non digo que non, e intentaremos que para a seguinte vez non pase. Aproveito que este domingo estará presente a Consellería de Medio Rural e, por lo tanto, tempo que xo, por lo tanto, despois de rematado o pleno, se les indico cales son os actos que se procede a facer. En canto á resposta que nos dá a delegación do Goberno, foron moi boas palabras, e, como nos dixeron xa en outras ocasións, porque este tema da rotonda del Estedo fixemos desde o Grupo Municipal do Partido Popular unha emenda ao orzamento do Estado, que foi rexeitada. O equipo anterior de Goberno, con Fernández Momín, e o trasladaron ao delegado do Goberno anterior, e tamén tivemos boas palabras, e a realidade que temos é a que estamos ali a sofrir problemas de inseguridade. É unha competencia totalmente estatal. Creo que procede ser respetuosos e educados, e trasladamos a necesidade que temos. Eu creo que procede agora é esperar un pouco, dixeron que iban a analizar, que o iban ver. En cuestión de 15 días ou un mes eu intentarei falar outra vez coa delegación a ver se tiveron ocasión ou se teñen unha resposta para trasladarlos, e co resultado desa petición daremos conta neste pleno. En canto ao punto número 2, señor Iris, eu creo que vostede fixo un alegato de moitas cousas, pero olvidouse un poquinho da nosa realidade. Olvidouse que desde o ano 2000 é unha residencia de maiores en Boqueixón, que é unha residencia que está concertada coa Xunta de Galicia, que ten 100 plazas, que traballan cerca de 670 traballadores, que está prestando un servicio non só para persoas maiores, sino tamén para persoas
menores de 65 anos que teñen por distintas complexidades e as que, é fácil acceder. Por lo tanto, creo que nese sentido é unha demanda que xa foi coberta fai moito tempo. Moitas das residencias as que vostede citou son residencias que falan de públicas, pero despois acaban facendo a xestión privada, é dicir, non hai nada máis que ver cos que vostedes traballan na provincia de Lugo, todas as que sacou a Diputación Provincial de Lugo, residencias que dixeron chamarlle públicas, o único que teño público o director e o resto os teñen concertados con empresas privadas. Por lo tanto, eu creo que nós estamos traballando no tema das casas do maior, temos neste momento, hai 2 casas do maior, na vindeira semana vai salir a nova orden de axudas de casas do maior, faremos a difusión e promoveremos o máximo posible para poder contar con máis plazas e hai unha serie de servicios municipais tamén que dan cobertura a todas aquelas persoas maiores. Se vostede intenta decir que para nós non é unha prioridade os servicios sociais e as persoas maiores, pois eu lle digo que desde logo non é así. En canto ao tema da plantación de eucaliptos, que é a terceira pregunta que formou vostede, vostede nos pídanos que vixile, isto evidentemente non é unha competencia de carácter municipal, senón que é unha competencia da Xunta de Galicia, a través do Servicio Forestal, e evidentemente hai unha moratoria para a plantación de eucaliptos que eu estaba no Parlamento e votei esa moratoria sendo deputado e tamén lle quero decir que efectivamente nunha leira que existen eucaliptos e existe na moratoria podese plantar a mesma proporción de eucaliptos que existía en canto se esa parcela se tal. Por lo tanto, eu non digo que haxa algún tipo de incidencia, se vostedes as coñecen, non hai máis que darlle traslado ao Servicio Forestal da Xunta de Galicia desas cuestións e se lo trasladan a nós, nós tamén o faremos. En canto á pregunta número 4, falaba vostede da desatirización do ciclo da agua. É un proxecto que vai vinculado aos temas de saneamento para corregir e mellorar a eficiencia nos saneamentos e se os procedimentos de depuración son correctos, se se pode aforrar ou non en canto aos costes de mantemento. Vostede trasladou tamén que decía que o Concello de Boqueixón estaba perdendo población. Neste momento o Concello de Boqueixón no censo que ten o Concello, que despois os censos non suelen ás veces cadrar cos datos do INE. Neste momento, a semana pasada nos teníamos 4.329 habitantes, a semana pasada 4.329. Isto indica que estamos subindo. De dar os datos do INE aportou un dato de 4.200. Sempre hai estas diferencias nos censos entre o censo municipal e o censo do INE, pasa en todos os concellos, pola población inmigrante, por población que vive por nosa de baixo, ou aparece en algún momento en doble registro. En todo caso, creo que non son datos negativos o que estamos vendo, polo menos desde que iniciamos esta legislatura. Afortunadamente non está habendo un descenso de habitantes. Unha vez que se publican os datos do ano 23 e os do ano 24, podemos comprobar se o que estou dicindo é correcto ou non. Fala vostede do funcionamento do Servicio de Correos. É un servicio de carácter estatal, non é competencia municipal, é unha competencia do Estado, e nós estamos a disposición para trasladar a través de carta ou cualquier outro medio se consideran facer esas reclamacións. Fala vostede tamén a seguinte pregunta da última incidencia que houve en Lestedo con respecto a un corte de luz moi prolongado, e efectivamente foi un corte de luz prolongado porque foi unha incidencia importante. Ese mesmo día, o día 18 de marzo, ás 10:20 da mañá, poño en contacto co responsable provincial de Fenosa, trasladando
as chamadas de algúns veciños e efectivamente pois, inmediatamente contestan que hai pois, unha avería pois, moi importante e avería que efectivamente dificultou pois, que se quedaran pois, varias horas sin luz en Lesteo. Foi un caso complicado, estaba buscando a foto, era unha torre de media tensión que coa caída dun eucalipto fracturou a torre. Isto está sobre a autopista e evidentemente pois, ou cortar o tráfico na autopista ou que facer unha serie de xestións evidentemente pois, bueno, entenderá vostede que hai casos e casos puntuales de cortes os temos trasladado tamén xa a propia compañía e esta é unha excepción que eu creo que non corresponde metela pois, nese lote de cuestións. Vostede fala tamén aquí de competencias puras municipales, non? Lo que vamos a facer cos bares, cos estancos, etcétera, as carnicerías que pechan, bueno, non sei se está planteando que o Concello monte algún bar, monte algo, entendo que non, e evidentemente pois, é unha realidade que está pasando pois, en moitos sitios. Con respecto á súa última pregunta, falaba do curso da sesión de formación de dano cerebral adquirido. Eu non sei se ao final se pudo difundir por las redes ou non, entendo que se fixo o seu cartel correspondiente, que se hubo difusión correspondiente e, bueno, pues non lle podo asegurar ahora mismo se se difunde nas redes ou non, pero bueno, tratamos de darte pues, a máxima de difusión de todo o que facemos. Con respecto ás preguntas da concelleira da Silva, vostede trasladou que tiñamos un proxecto para fechar o parque infantil do Forte. Nós o que dixemos é que neste ano íamos a redactar un proxecto, neste ano íamos a ter redactado o proxecto de mellora para o parque infantil do Forte. Desde logo, pois, ese compromiso que foi trasladado públicamente así o vamos a facer. Quero recordarlle que non sei se atopará ningún concello na provincia da Coruña ou en Galicia que teña os seus 3 parques infantiles das escolas unitarias renovados e cobertos, como temos aquí. Acabamos de inaugurar un novo parque infantil en Lesteo, pois, con 100.000 euros. Temos un proxecto xa aprobado de 30.000 euros para mellorar os outros parques infantiles que temos nas parroquias. E evidentemente pois, o parque infantil do Colexio do Forte pois, ten unha responsabilidade compartida que a Consellería de Educación. Evidentemente nos vamos a poñer o máximo empeño. Teñamos que ter en conta se fomos capaces, se o Concello fixo parques infantiles cubertos para 6, 7, 8 ou 9 nenos que hai en algo unitaria, pois con máis motivo pois, poñeremos o máximo empeño para facer un parque infantil tamén no Colexio do Forte. Novidades en conciliación? Pois moitas novidades en conciliación. Vamos a lanzar o programa máis ambicioso que nunca tivo o Concello de Boqueixón en conciliación. O máis ambicioso que nunca tivo o Concello de Boqueixón en conciliación, con investimento de máis de 130.000 euros. Vostede preguntaba se tivéramos algunha proposta, non entendín exactamente en que sentido, se se refería a algún tipo de comedor ou alguna cousa vinculada a eso. Bueno, houve alguna conversación con unha veciña ou dúas que non viven en Boqueixón, pero que sí les gustaría usar ese programa. Fixeron unha proposta, creo que, bueno, pues hoy ya non te va a plantear. As baixas da limpeza, pois evidentemente non hai unha persona de baixa na limpeza. Esta semana temos a 2 personas de baixa na limpeza. Foi reposto o servicio inmediatamente a través dunha contratación urxente para darlle cobertura sobre todo pois, ás 3 escolas unitarias, o centro de saúde de Lesteo e as situacións pois, de máis urxencia, e nese sentido pois, coa contratación que fixemos creo que vamos a solucionar desta maneira o Concello. Que hai empregados do Concello de Boqueixón que non están na categoría que lle corresponde. Evidentemente este Concello fixo un estudio moi exhaustivo de RPT, donde todos os traballadores deron conta das funcións que facían, ou de que neu unha empresa propos un RPT, por lo tanto, non hai ningún traballador que non este na categoría que lle corresponde. A cousa é que pode haber inquietudes en cambiar de categoría por parte de algún traballador, como é lógico e razonable.
En canto ás preguntas da señora Santas Marinas Lorenzo, a necesidade do local, bueno, o noso grupo municipal tampouco temos un local, pero poñer de manifesto e vostedes teñen a disposición. Temos en Boqueixón 1 metro cuadrado de local social por habitante que se poden usar, vostedes poden pedir todas as veces que queren e se están deixando para todo o que precisen e ademais pues, con carácter inmediato se o piden. Si temos definido en algún momento pues, que a cesión de locales para grupos municipales, pues, bueno, pues, non digo que sea unha mala idea e estou convencido que vostedes recordarán todos os plenos. Bueno, pues, parece ben que o faga e se damos concretado algún, pois así se fará. A Sena do Pico estes días estáse desbrozando, empezaron o lunes a desbrozar, que esta casa de Pichel, está o límite de Estedo, bueno, pues, os estreitos, o vial, etc., está todo desbrozado, ou casi todo, debe estar acabando. Non está todo. Con respecto a outros desbroces, bueno, pues, efectivamente, vamos a facer un traballo de desbroce, como todos estes anos, estamos traballando xa, vamos a incorporar un novo tractor a partir de luns, vamos a lanzar unha contratación pública para intentar que do 1 de julio, 21 de julio, haxa 2 tractores máis traballando en Boqueixón e activaremos pues, o terceiro tractor noso que temos pedido por a Xunta de Galicia pues, para poder seguir desbrozando. Bueno, son moitos kilómetros e bueno, pues, aquí tamén aproveitar pues, para pedir un pouco de bueno, pues, de paciencia, ¿no? Porque non será chegada a todos os lados, pero bueno, vais a facer pues, un traballo. Con respecto a senda do Pico que en mal estado, bueno, pues, é unha tarea de limpeza, non digo que non, que faremos e bueno, pues, non me parece un mal apunto que fai vostede do desbroce ou da visión pues, en determinados cruces con moito tráfico que cambio pues, hai que facer pues, alguna actuación. Creo que dei resposta ás múltiples preguntas feitas por o de da oposición, por lo tanto, pues, damos por rematada esta sesión plenaria. Moitas grazas a todos e nada, nos quedamos despois xa para esta sesión pues, un momentiño con as persoas que nos tiveron a ver pues, a vir este pleno, a aguantar todo o que dixemos no pleno e sobre todo sorte. Pues nada, moitas gracias.